Bueno, moi boa noite a todas e a todos. Agradecer principalmente a presenza de todas e todos os aquí presentes e por extensión a agrupación Alexandre Bóveda por desde un primeiro momento, cando se suxeriu a presentar por vez primeira esta obra, este poemario sempre sen Galiza de Antón Santamarina, efectivamente pois acoller desde o minuto cero a iniciativa, como sempre, se fai desde esta casa. A relación entre Antón Santamarina e máis eu ven de finais dos 90, primeiros dos 2000, cando daquelas efectivamente andaba tentando, que agora falan, recompoñer a historia das mocidades galeguistas, é dicir, daqueles mozos e daquelas mozas nacionalistas que contra vento e marea a mediados primeiros da década dos 50 tentaban, dicía, reorganizar aquel nacionalismo que fora esfarelado, o nacionalismo juvenil, e non só aquí na Galiza polo golpe militar de 1936, e aínda, digamos, no meridiano do que era esa longa, dilatada dictadura militar franquista da que aínda hoxe, infelizmente, hai tantas continuidades. O certo é que Antón Moreda, por unha banda, e Antón Santamarina, aquí presente, son as dúas figuras centrais xunto ao resto de camaradas que certamente participaron daquelas mocidades galeguistas relanzadas simbólicamente no 1953, dúas figuras, os dous Antóns, que efectivamente son un exemplo militante que chega a nós como un vaso comunicante entre o que era esa bella militancia xa nos anos 20, a lemar da Sociedade Nacionalista Pondal, esas e eses arredistas que algúns podemos coñecer xa tamén naquela década dos 90, os finais, falo de Ricardo Flores, falo de Bernardo Souto, que efectivamente contribuíron coas súas memorias cando aló nos vimos na Argentina a recompoñer aquel final de ciclo do nacionalismo que logo lle daría desde a lemar na finais dos 50, inicios dos 60, o testemunho aquí unha nova xeración para, por unha banda, frente ao franquismo e por outra, frente a, sin razón desa violencia que levara por diante, bueno, pois o golpe militar e que era un medo aínda que sementaran, que seguía moi presente e sigue hoxe, frente a un proceso de construcción nacional que ia vento en popa, efectivamente, ao longo da Segunda República, entre 31 e 36, pero por extensión no marco do primeiro terzo do século XX, coa erupción primeiro das Irmandades da Fala e todo o que foi a súa antesala, o agrarismo, finais do século XIX, etc. E como, bueno, do 16 ao 31 se construiu esa grande nave que logo baixo o nome de Partido Galeguista irrumpiu nese tempo, o tempo republicano, do que efectivamente as xentes das primeiros mocidades galeguistas aquí en Mar e logo no exilio, pois tomaron efectivamente o testemunho e o relevo. Que no 2018, e é unha idea que sempre procuro socializar aínda as xentes do exilio e os seus esforzos, non teñan sido postos en valor e que non tivera habido unha homenaxe nacional explícitamente, monográficamente centrada naqueles esforzos e naquelas xentes que termaron do pouco que quedaba e construíron, ex novo, pois outras empresas, boa parte delas, digo, simbólicamente tomando o nome das que xa naceran aquí, o caso das mocidades galeguistas do 53, en claro guiño ao que foron as mocidades galeguistas do ano 32-33, como mocidades do Partido Galeguista, e que xentes como o propio Castelao, morto no exilio no ano 50, non teñan recibido unha homenaxe de ámbito nacional como debera, pois é verdade que digamos, explicita boa parte desas continuidades as que me refería antes do franquismo. O franquismo e a súa ramificación siguen a imperar no xurídico, no político, no administrativo, tamén no ambiental e, naturalmente, nesa orde de cousas, tamén no social. E iso é o que explica que, efectivamente, bueno, pues a día de hoxe aínda non se teña feito, non se teña realizado esa macro homenaxe en favor das e dos exiliados e das exiliadas. En todo caso, grazas ao contributo daqueles que aínda, o caso de Antón Santamarina, seguen a ser exemplo daquelas no exilio, alén mar, e desde tempo atrás, desde a década dos 80, aquí xa na Galiza, producindo obra que entronca directamente coa produción literaria, poética, resistente en galego das xentes da Pondal dos anos 20 e dai en diante, xente que aquí particularizo en Antón Santamarina, pois é algo a celebrar. E se isto efectivamente, o caso dunha obra que tamén simbólicamente leva o título de sempre Sen Galiza,
claro guiño o que fora a obra Cume, non? De Castelao, sempre en Galiza, que hoxe dicía presentáramos efectivamente, pois xa nese sentido rematando que hoxe aquí presentemos esta obra da autoría de Antón Santamarina, co que Antón Santamarina simboliza el e a xeración que el presidiu en forma de Mocidades Galeguistas, é unha absoluta honra, e quixemos que justamente fora a presentación desta obra aquí na Coruña, diante do que dentro de uns días vai ser a celebración do aniversario, do centenario da que foi a Asamblea Nacionalista das Irmandades da Fala, nacidas aquí na Coruña. Para alén de que a Asamblea Nacionalista, digamos, tivera como foco xeográfico central Lugo, é un feito de grande calado a escala nacional da mao desa organización, as Irmandades da Fala, nacidas aquí na Coruña, e quixemos nesa orde de cousas, na cidade na que vive Antón, na que naceron as Irmandades da Fala, na que, aínda que el naceu en Melilla, e o propio Antón Santamarina, se presentara esta obra. Sin máis, pola miña banda, doulle xa paso a quen realmente ten que explicitar o que hai detrás da mesma, o que destila a obra, os versos deste magnífico poemario que hoxe aquí efectivamente presentamos por vez primeira. Obrigado. Pois sí, é certo. Eu nací en Melilla, o pai foi destinado a militar. O pai foi destinado despois a un sitio que chamaban Asir. E no Asir era monco todo. Aí foi onde naceu o revolucionario que hubo a guerra de Marrocos en España. Xogaba con nenos porque eran todos eran árabes. E cando cheguei eu aquí, pois chamaban Morito porque non me entendían porque metían moitas palabras en xenja. E me chamaban Morito, e daí xa quedei medio internacionalizado. E despois foi para Buenos Aires, para máis, é unha cousa que nunca casualidade total, que eu casei-me con unha rapaza asturiana aquí na Coruña que se chama Argentina de nome. Así que estou sempre calado da Argentina. E cando non, como neste caso de aquí, como ides ver, na situación onde está Galicia, hai unha manchiña aquí que é o contorno da cidade de Buenos Aires. E ese como se fora de espalda e nos estuviera dando un abrazo a Galicia. Eu xíntome tan, non digo árabe, por suposto, pero tamén hai outra cousa que eu sabía incluso cancións en xenja, que era o que cantaban os nenos. No momento determinado fomos a Granada, cando nos atendeu moi ben un muchacho que tiña así unha pinta de europeo, e pregunteille de onde era ele. Díxome que era árabe. Bueno, cando terminou todo, me entreou os papeles e dixen Barakalov. Barakalov quer decir gracias. Cando dixen Barakalov, se mandou señora, que lle como un viaje. A miña muller, o sea que a mí, aquero, foi a raíña, non se pode decir así. E despois, fui para Buenos Aires, acordándome de Galicia, estou en Galicia, acordándome de Buenos Aires. O día 23, tenho un fillo, pasar 10 días comigo, e despois quedamos xa, posiblemente para un pouco máis, porque eu xa cumplí 90 anos, 26 días. Pois, a min, o asunto do Calvario de pasar meu pai, era decirme todo, porque eu fui feito por cousas que se pasaron a miña familia. Meu pai era militar, a Melilla foi destinado, despois ven para a Coruña, e cando estaba a guerra, pois, meu pai estaba, un día, estábamos na casa, e miña nai sentiu un tío na calle, asomouse,
e había un montón de coches con policía fascistas, e que estaban registrando o primeiro piso da casa número 6. Eu vivía no número 8. Había un amigo de meu pai, tamén ligada como él naquela época, que decía que mis casas son para a Frente Popular. Pero cando vai a guerra, pois, non sei se por medo, pasou ao inimigo. E na nosa casa entraron moitas balas. Cando foi o tiroteo, cando foi a sublevación, entraron moitas balas. Miña asomouse que había, pois eso, había coches da policía, da Falange, que estaban, menos mal que a tiña de lado, non lo venderon. E supemos que era él, que era ese amigo que decía que as casas del para o Frente Popular, porque aos pouco tempo dixo que era fianza da casa nosa, vivían sair do momento. E foi a casa do dono, a Cilla, que era o fianza da casa número 6, e que vimos en que foi señor o que denunciou. O sea que usamos moito cerote, como se solía decir, creo que se dita bien galego. Pero ahora, todas as cousas me morían aquí na cabeza e me daban por estupidas. Había, publicaron un libro que toda a historia, te acordas, non? Que toda a historia da prisión do meu pai, en fin, todas as cousas que eu. Cando fui a Buenos Aires, pois, tiña o pensamento aquí. Agora que estou aquí, tiña o pensamento lá. Non sei que máis decimos, que aquí, sempre se en Galiza, pois vai ese sentido de que, cando cheguei aquí de volta, me encontrei que aquí Galiza prácticamente como Galiza non existía. Aquí, normalmente, non quero decirlo, pero vou decir normalmente, a mí teño unha persona que me pasa a mí tamén, miña dona, que fala de galego, e contesta máis ou menos en castrapo, mezclando o argentino co asturiano. E aquí, pois, penso que os nenos que non falan galego. A mí ocorreme, e con isto xa vai terminar a miña presentación propia. Eu, cando eu estaba no cemiterio de Novo, meu pai se dedicaba a levar a contabilidade, sobre todo con outros 2 ou 3 amigos de que estaban presos con él, levando asunto do racionamento, dos cupos do racionamento, todas as cousas. E a min, estudei bachillerato e fixen maestro de primeiro ensino, e había un señor que era marido da maestra miña de primeiro ensino, que se dedicaba ao ayuntamiento, mellor dito, a plantar de libros, cuidado de libros de árboles, a cuidado dos xardíns, pero de xefe, non? Era o que mandaba dentro do ayuntamiento en todo o equipo de árboles, non? Bueno, había un maestro de escola de Falange que o maestro estaba enfermo e me ofreceu a mí como non me sabe a palabra ahora, para facer de maestro, sustituir. Bueno, claro, a esa casa onde iba meu pai tamén a facer as contabilidades, eu axudaba a contar os cupos, os relacionamentos e todas as cousas, non? Claro, a xente, cando fomos ainda mesmo, comía nesa casa e falaban galego con eles. Os nenos miraban, o maestro falaba gallego, o maestro falaba gallego, eran todos nenos. E eu, se non hai neno que fala galego. Non máis. Ao feo desto, se me permite, Antón, igual era bom tamén, se che parece, recuperar a figura de Lois Ares. Digo, Lois Ares, o importante que foi para vos. Ah, sí. Digo, o feo do que comenta. Bueno, eso foi, sí.
Eu paraba unha pensión que estaba a 6 cuadras, o sea, a 600 metros do centro galego. E tiña unha biblioteca fantástica. Eu iba á biblioteca esa e buscaba libros que falaban de Galicia. Foi o que me meteu na cabeza que refixéramos unhas mociones galeguistas que había habido ali no ano 43 e por aí, e que nos foi adiante. E estaba Moreda, ese Luis Ares, era licenceiro, e fora das Irmandades da Fala aquí en Galicia. E cando veo o interese que tiñamos así por as cousas galegas, nos propuse por que non facíamos, non creábamos mociones galeguistas. E creábamos mociones galeguistas. A mí, me nombraron presidente, o secretario foi o fillo de un galego tamén, que lle chamaban Morra España, porque era, cando puteaba, cando maldecía, se escapaba esa barbaridade. Bueno, un asunto que hai outra cosa tamén que vai en favor da sencillez, non insulto, e vai en contra deses insultos. Hubo un consello de migración galega a Buenos Aires. O fillo dele estaba... A Braida, sí. Estaba, como chamaban? Era Mantedor. Mantedor, dis, non? Parte das cidades, Mantedor. No, digo que morreu aquí en Sada, pero... Bueno, non importa. Estaba dando un discurso, e de repente saltou e se animaron, que era o rapaz, o fillo dele, distinguindo un Morra España. Este señor tranquilamente colle o vaso, dá un trago por aí, e di, oín un morra, e dixo, pobre o povo que necesita que te morra para vivir. O aplauso que levou foi, creo que foi máis sonoro que recordou da minha vida. O sea, reprochando un insulto innecesario, que todos os povos teñen dereito de vivir por máis que os gobernadores. Ou se agora que va a ir a Argentina, por algúns gobernadores e presidentes que tivan, pois tiña que morrer tamén. Obvio que decimos Argentina, cosa que nunca diría tampouco. Era iso que querías que me... Sí, claro, claro. Entón, pasas a recitar algún poema? O que tiña selección, que te parece? Teño que leros. Que me quedo unha copa. Al final, teño dos poemas escritos en castelano. E vou empezar por eso. Desierto sin fin y límite, rebosado de flora y fauna lujuriosas, una loma recorta el horizonte bajo la sierpe de árboles paralelos que dibujan el discurso del silencio en el arroyo. Advierte la polvareda que agitó el sulky é o carrito de donde van os paisanos tirados por cabalos. Ligado al cuello erguido de un matugo de caballo. Al trote, escortado a par los esos ejes esos ejes saltarines, y el cabo de la calle jadeante, ni un puesto, ni un casco, ni una trapela. Casco é un grupo de casas, como se dixéramos un barrio. E a trapela, pois é unha casa abandonada. Ni un casco ni unha trapela. Arropan al peón a orilla que ten saliento. Sobre un ciclópeo mar de pasos verdes que el viento torna de pétalos dorados. Entre un bagaje vacuno en despliegue lento, o de galope juguetón de cientos de caballos, entre una marea de espigas en el furio ondulado.
todo ello propiedad de un solo dueño, que son las estancias. Ali, por exemplo, nós tiñamos un veciño que era argentino, do campo, e que vivía a cidade, porque no campo tiña que servir de esclavo, porque hai unha canción que di Neike, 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 el sonido del látigo, a poesía, el reconocimiento látigo do dono das terras, porque había que, fala tamén de que tiñan que golpear as bazás, e cando había algo bazán poder, pois, a parte final, se clasifica a parte final, dice el sentido del látigo, que ese era un poema protestando por la servidumbre que lle obligaban os brancos civilizadoros aos morochos, aos morenos e aos vecinos que tiñan que traballar a orden dentro da terra deles, a orden de todas esas terras que eran deles. Entre una marea de espigas en el flujo ondulado, todo ello propiedad de un solo dueño. Acompaña la marcha del viaje de la huella es a fuerza de pasar por un determinado campo, ese camiño que se vai facendo, e chame esa huella. A huella non é a que deixa o considero nos zapatos, é o camiño ese de terra en medio do campo. Allí nomás, hasta sus toldos, el originario, sin otro afán que besar la tierra generosa, donde el viento en picónica templanza traducía de pentagramas sin cronómico de las estrellas. En cuanto el sol se arrope allá en la linde y se tumbe sobre su pasto la fauna ajena, acallará el golpe continuo del filo de la rueda, teniendo transparente los aires y nostalgias que reaviva esta antigua de tu pueblo ausente, esta antigua llaman a fantasma, a fantasma dun morto, esa antigua miña, por exemplo, cando morase dentro, escuchar a la pampa inmensa que con el viento que mece tu paisaje que trae de lejos el atávico sonido de la quena. La quena é a flauta que contigo tamén iso. Agropado con la caja y el charango, la caja, bueno, la caixa de música, el charango ven sendo unha especie de piano. Que descamotó al nativo impunemente el disnuevo del hombre blanco, trasladador de todas sus verdades. Después aquí en el otro Buenos Aires. Tiene este camino, por el lugar bailados. Sabía bueno, esta é unha fin como é unha fin pois como o cuco.
empeza así. Nací no Gibraltar hispano, salpimentado no Mediterráneo. O sea, que eu chamo de Melilla Gibraltar hispano. Vení Buenos Aires, onde está? Vení Buenos Aires, Buenos Aires. Tener pasado. Na 103, na página 103, No, ¿no? sí. Vení Buenos Aires, yo te cuento, ¿no? Na 103. Ven, aquí es. Toma. Vamos a intercambio. Vení Buenos Aires, yo te cuento. Desde aquí, a mi nueva lejanía, vos sabés, la gente, esa que vive en vos y que es de Pajuera, él nos hace, sobre todo se inicia de palabra pronunciada como Xota. Yo soy muy fuerte, o no soy fuerte. También Pajuera quiere decir de Pajuera, de fora de portas. Esa que vive en vos y que es de Pajuera, vivía atravesado. Yo también viste un complemento da conversación. Fui a mi casa, viste, y no estaba nadie, viste. Yo también creí que eras vos, que era tuya la culpa de mi extrañamiento, y vos no me llamaste. Fui yo que quedé a vos solito, solo, harto de algo mucho que yo ya soportaba. Y cuando el inmenso río de marrón llenó mi ducha, porque el río de la Plata no es blanco, es como la plata, es oscuro se le llama el río de barro. Uno se baña, tiene que ducharse inmediatamente para quitar el barro de encima. Y cuando el inmenso río de marrón llenó mi ducha, en aquel amanecer postrero sobre el agua, frente a tus frentes, surgieron de improviso en mi retina. Tras la ventanilla, redonda como una O, en el costado del barco atado, tus fachadas abrieron sus ojos transparentes, pestañándole tu bienvenida a la carga de humanos que llegaba hacinada, en un transporte militar, residuo de la guerra, no hace mucho finalizada. Yo también creí que era tuya la culpa. De haber dejado yo todo lo mío allá, tendría que decir allá, ¿no? Allá, en la cara opuesta del hemisferio, mas de pronto advertí la oferta de tu mantel extendido tras las manos sin custodia de tus casas, en tus calles convertidas al instante en camino de mi ilusión resucitada. Tus rudas diligentes volvieron la urgencia de mis pasos, cada día más firmes, más seguros, más libres, hasta intentar en mí la ecuación soberana de mis pisadas. Y después, no sé qué más. Último. Una petición que temos. Que te parece? Creo que vai poner de relevo que estamos a falar No, mucho sí, de sí. CH o ACS onde van a ser. O último, nos piden. Que leas. Ou unha parte dela. Ou unha parte. Campesino de Ah, Luis. campesino morirá, sí. En solución. Si queres o inicio todo, porque é algo longo. Claro, ¿No? no. Que todo o contido ten máis ou menos o mismo Sí. son, pero pronuncia. Campesino aborigen. Aquel que la lámina tranquera de la vía, esto es la lámina tranquera, la tranquera corta por donde se entra a los campos, ¿no? Aquí refírese que aquel era libre para todo el mundo. Y cuando llegaron los blancos, pues había tranqueras para entrar los cercados de alambre de pinchos. Aquella
alambre y la tranquera que dejó en la vía. Nomás te queda el recuncho del conchavo. El conchavo é arrimarse, por exemplo, conchavada pode ser unha parella que non é matrimonio e xunta. Como conchavo tamén pode ser pois unha amistade, supoñamos. Traballar por la... Ese conchavo tamén. Y traballar por la comida. Lazo firme para vos, para tu gente. Atadas a las 9 de la estancia. A estancia é o cortijo. Cortijo andaluza. Que heredó de las balas el hacendado, que hoy a vos te avasalla. Solo el sol y ficticia imagen de libertades allá en lo alto, y camina senderos sin acceso, pero existe una ciudad en la que no es noche, ceñidita a la orilla del río de la Plata, subrayada con el sueño de la esperanza, incluido el tumulto de una doma e de unha yerra. A doma é a doma do cabalo. E a yerra é un xogo que teñen que é como se fora aquí o... Ese que ten un pello... Chachán. Tras el horizonte, en el ocaso Rogel, que el ocaso Rogel se van a ver cómo está escrito, que no me vayan a leer esto. Y vos la buscas en cada alborada de color naranja. En tanto tus labios rodean la bombilla é o sorbete do tomate. Non é a bombilla, esa é a... Bueno, perdón. O sorbete, o que é a bombilla, é o tomate. En tanto, los labios rodean la bombilla para el sono placentero de un amargo. Un amargo é un mate sin azúcar. O mate, ali, tómalo con azúcar, pois os que non somos de lá. É outro amargo. Que colma tu boca enmudecida en el cansancio de 24 horas un tiro a cada día bajo el sol que incendia el ala del carajito. El carajito é o sombreiro que teño así. O sombreiro ten o gaucho, chama o carajito, que non é mala palabra ninguén. El ala del carajito que llevas hundido hasta el umbral de tus oídos y de tus cejas, y la lluvia que non alcanza a lluvir el poncho é o manto ese que levan eles tamén, non? Que é como se fora unha sábana con frado no medio, que yo tengo manta con frado no medio, e se entra na cabeza, e o único que lanza pola cabeza. O el colchón que ansían tus párpados semicerrados, pero existe una ciudad en la que nunca es noche, y se medita a la orilla del río de la Plata, Buenos Aires, claro que escape. Y a ella te vas en tu disconforme ensueño, sin pensar si allá campean otras estructuras en las que podés encajar. Aunque eso se refiere ao poncho. Aunque en eso pongas todo tu enseño, como está escrito, y ya en el lucido espacio de un parque y una placita artificiales, con 20 árboles plantados a porfía y 7 bancos para ver tu aburrimiento, brotará de nuevo la pregunta incontestada que tantísimas veces te estás haciendo. Ahora, entre añoranzas del canto del zorzal, el zorzal pasado, el vuelo entreluzado del tero y la cigüeña. El tero é como se fora aquí, como se fora unha pega, pero non unha pega, é da mesma especie. E la cigüeña, e la ráfaga de la vizcacha. La vizcacha tamén é un animal, é como se fora aquí, non unha lebre, sino
como a lebre, pero que é máis silvestre. Haciendo refilón al mismo rancho, e tamén se dixen, creo que se dixen antes, onde vive él. Como un insulto injusto del progreso a quienes como lo suplican con las uñas el abundoso fruto de Tata Dios. Tata Dios quiere decir Papá Dios. Tata, tatita, papá, papito, mamá y mamita, mamá y mamita. Aparece por lo que quiera. Por tanto, vos seguís pensando sin llegar a comprenderlo, recomponiendo todo aquello que tan atrás te fue quedando, que te arrancaron a la fuerza, aquí va otra vez la fuerza de la fuerza, ¿no? Y pensás sin comprenderlo. ¿Para qué querrá tanta papa el viejo? Si a mí, como un puchito pequeño, que más uno me dice, ni escapo una palabra viejo, porque viejo a mí, pues siempre mi filho chamo de viejo, mi filho me chama de viejo, mi mujer chamo de vieja, a cualquiera de vos, con confianza, no, viejo, no, vieja, no, porque eso tengo metido en la cabeza. Bueno, asunto. ¿Para qué querrá tanta pampa el viejo, el dañado ese, si a mí como un puchito me alcanza, si un poquito me alcanza? Son esas pampas extensas que cando las acababan, eles teñen unha terriña como esta, ten a la de la porta, porque non teñen outro sitio non ten. Non vos hablo máis, sirva esta presentación desta obra que tamén simbólicamente foi impresa o Día da Patria deste ano que agora remata como homenaxe igualmente no seu 90 aniversario que en uns días cumprirá, como ben decía María José Prado, do propio Antón Santamarina. E agardamos en todo caso que nos volvamos a reencontrar, sobre todo da mão da Cátedra de Memoria Histórica que acabamos de crear na Universidade da Coruña, pues en breve, en algún encontro no que podamos falar en maior medida sobre as túas vivencias na Coruña antes de ter que marchar alén mar, e en todo caso revivir até onde se poidan, digamos, eses tempos da Coruña que nos roubaron antes do golpe militar do 36, e desa Coruña, en todo caso, solidaria, progresista, galeguista, que deu da mão súa, justamente as Irmandades da Fala. Non sei se te parece que hablamos unha pequena quenda, alguna pregunta, algún comentario. Bueno, sí, María José. Decía, Antón, unha cuestión que pasaches moi por arriba e creo que é importante. Hai toda unha serie de personal do exército, de militares que por ideoloxía ou por decencia se colocan ao lado da República, que son represaliados e que quizás cando estudiamos todos os represaliados, os asesinados, os que pasan anos no cárcere e os que logo incluso de sair do cárcere siguen sendo sinalados, a veces os militares é un mundo que queda aí seguramente ainda por estudar. Entón quería, se podías falar un pouquiño de teu pai, que de algún xeito representa tamén eses militares que saben de que lado hai que estar, de lado da democracia, do goberno elexido polo povo, non? Bueno, o meu pai xa dixen con ese amigo que tiña tan cordial que casi o fai pasear. Pois meu pai ali, estaba de sereno na fábrica, tiña un traballo para o que era un militar naquela época, porque estivera un pouco tempo, pero non aguantou tampouco a academia, ou non sei se non aguantou ou non resistía. Quedou, e depois se veu a guerra xa nada. E ali, pois, que sei eu, ele estaba tamén orgulloso de que
a mí non se me dera por outra cousa, sino por defender o que ele defendía tamén. Cando cheguei a Buenos Aires, pois sentíme libre como se fora do país. Como se fora do país, porque ali, que sei eu, non quero desmerecer a ninguén, pero ali son amables como tesoros. Eu teño moi bons recordos de... Había dous ricachos aí, Manuel Puente e a Braira, que eu... Gústame contar isto porque para mí é moi bonito. Eu coñecín a miña muller, a de non sei muller, a dixen mi esposa, porque en un caso particular que me decían, mi mujer, dice, su mujer no, mujer es cualquiera, yo soy la esposa. E son moi delicados, non? Bueno, pero no caso este, eu coñecina, recordo moi ben a fecha porque era o Xoves Santo do 52. Eu andaba con unha Mariana Barra, pandilla de rapaces e rapazas, e íbamos aos aforos e bailes. Resulta que miña muller, se pode dicir miña muller, pois era amiga dunha da pandilla, da barra que din eles, da barra da pandilla que íbamos aos bailes aquí, as aforas. Paseando ese día de Xoves Santo, vinha a rapaza esta da pandilla que iba con outras dúas, unha delas a miña muller, acompañeinas, e como todos vivían na calle Panadeiras, a miña muller vivía na Cidade Vella, e acompañei esta Cidade Vella. Quedamos de vernos as dous, e estamos por Poderes, e os 2 anos que chegou de chegar a Guarí, primeiro foi miña nai e miña irmá, e despois miña outra irmá que tiña, e despois fui eu. Inmediatamente que estaba asegurada de máis ou menos, estamos afianzados todos nun domicilio, nunha casa, porque aí eso das casas é moi... que sei que eu teño aquí nunha casa, e vivo na casa esa, e o resto das habitacións que teño, as alquilo e teño así que nas alquile, porque as casas son moi caras. A casa que vivíamos nós, que era unha casa inteira, que tiña un patio, fondo e todas as cousas, pagábamos 800 pesos. E meu pai gañaba 900. O sueldo de meu pai era prácticamente para comer. E para o resto das cousas era meu. E daquela, pois, tamén hubo moito inconveniente no asunto de canto o casamento meu, que non dixen que me casaron, casaime sin que se fueran eles. Un día, pois, estaba levantando para ir a traballar, me levantei tarde porque eu ia ao porto a esperar a miña muller. E miña nai iba a chegar tarde ao traballo, mas digo, hasta que dixen, non, hoxe non vou traballar. Como que non? Hoxe 20 nunca. Se digo, nada, non? Tuvimos que ir a pasar un mes, por lo menos, na casa da modista que enseñaba oficio, que era ela, que vivía en Lanús. Nos brindaron unha habitación eles para que pudiéramos nós ter un cobixo, porque na casa, en fin, que son cousas que a veces doen e outras veces, cando pasa o tempo, son graciosas. Bueno, non sei que máis contaros. Que ano exactamente chegou vostede? É unha cousa moi interesante. Lá por 1700, 1600 e pico, 1700, aquí había un servicio que chamaban a expansión, era a expulsión, máis que nada, pero tiñan como máis bonito, das familias. E aquí se xuntaban familias das aldeas labregas, e as mandaban para lá,
para ocupar o posto que facían de xanire aos indios. Os indios, os que non, por exemplo, un indio, había unha oficina nas aforas, nos povos, por decirlo de unha maneira, en donde se perseguía os indios e se trataba de botalos. Eu me dedicaba mellor a cortar unha orella a un indio para saber que lle cortara para que me pudieran pagar. Tiña que levar como contraste nos cartos que me pagaban os conquistadores, os civilizadores. Para ese contraste tiña que levar unha orella de como pasaba en Norteamérica co asunto Que ti isto nunca o fixeche, en todo caso. Digo que ti isto nunca o fixeche, en todo caso. Para que quede aquí claro. A diferencia que as cabeleiras eran de blancos. Esperando a civilización. Os indios pobres vivían nas covas. Os que contaban as cabeleiras entonces eran de blancos. Os bancos justamente os indios. No. Os indios cortaban as cabeleiras aos blancos que iban a meter su territorio, en Argentina, o amigo José Menéndez, que creo que ahora mismo tiene una estatua aquí en Avilés, ¿no? No sé. Es claro, el fundador de la familia Menéndez Betty, ahora Braun Menéndez, o jefe de gabinete de Argentina en este momento, es descendente de la familia Braun Menéndez, Betty, Braun, no sé qué más. Ese que fue allí a cobrar, sí, pero era par de orellas, no valía una sola, no era par. Sabiendo que nadie puede vivir sin orellas porque te vas en sangre, ¿no? Exactamente. Pero sí, fíjese a fortuna. Lo que pasa es que, bueno, que soy muy anterior a cuando iba para allí, cuando iba a trabajar. Creo que no hablo veintitantos, creo que soy Instituto Español de Inmigración, ¿no? Bueno, Instituto Castellano. A lo mejor uso pasaporte de mi madre, por así, Instituto Español de Inmigración. De la inmigración. Sí. Eso sí. Bueno, non sei se hai alguna outra cousiña, alguna outra pregunta para Antón, se non damos por pechado María José o acto, verdade? Se non, sí? Bueno, pois, un placer.